O alcalde de Boiro continúa estudando opcións para que a localidade conte cunha residencia da terceira idade. Romero fai un chamamento á Consellería de Política Social para que se senten a falar e se escoite a súa proposta. Na comarca hai tres residencias de maiores, catro ca que se construirá en Ribeira. O Concello de Boiro e os seus veciños demandan dende hai anos unha residencia no municipio, petición que non foi atendida dende a Consellería de Política Social. A pesar disto, o alcalde da localidade, José Ramón Romero, busca opcións para que esa petición se faga realidade. Seguimos traballando e non nos vamos a dar por vencidos hasta que consigamos ter unha residencia en Boiro, porque é un dereito que temos os boirenses, é algo que os veciños están demandando dende fai en moitos anos, e nós como goberno temos a responsabilidade de conseguir unha residencia para Boiro. Efectivamente, fai un par de semanas estuvemos en Silleda vendo un modelo de residencia, un modelo de residencia que nos gustou, que está funcionando ben, que están poñendo como referencia a nivel de Galicia, e seguiremos vendo outros modelos. Xa temos en mente outros modelos, e bueno, a intención é ir vendo varios modelos, visitando varias residencias, ir copiando ideas, e a nosa intención é que Boiro teña unha residencia. Seguiremos traballando e non pararemos hasta conseguilo. Romero sinala que na comarca faltan prazas, polo que espera que a Consellería recapacite na súa decisión. Que independentemente que Ribeira vai a unha segunda residencia, Boiro tamén necesita unha residencia, e máximo porque as plazas a nivel comarcal son moi moi pequenas. Entonces, nós non queremos que se lle quite naturalmente a Ribeira esa segunda residencia, pero tamén exiximos que Boiro teña unha residencia, ¿no? Entonces, creo que é compatible a construción dunha residencia pública en Ribeira ca construción de outra residencia pública en Boiro. Espero que recapacite a conselleira, que teñan en conta a nosa petición, e que por Reyes nos dé a sorpresa e nos regale unha residencia pública para Boiro. O alcalde de Boiro fai un chamamento á conselleira de Política Social, Fabiola García, para que escoite a súa proposta. Estamos á espera que nos reciba a conselleira, e bueno, seguiremos esperando. Espero que, bueno, e si volveremos a insistir, que nos reciba e que bueno, que escoite as nosas propostas e as nosas demandas, así como escoita os demais concellos de toda Galicia.